A escola infantil de Meis será obxecto dunha fonda rehabilitación. Esta boa nova ten a súa parte negativa. No tempo que duren eses traballos, alí non se vai poder desenvolver a actividade lectiva. Fai imposible que se poida exercer a actividade que se ven desempeñando ali durante o tempo que duren as obras. O proxecto determina que as obras terán unha duración de 6 meses. O que pasa que, xa sabedes vos que cando sempre as obras sempre hai algún inconveniente que fai que se demoren algo máis do que está previsto. A previsión do goberno local é que eses traballos arranquen neste verán en agosto ou comezos de setembro, polo que afectaría de cheo o vindeiro curso. Están á procura dun espazo alternativo para propoñerlle a política social trasladar de forma temporal a escola infantil para que as familias non se vexan afectadas. Sobre a mesa, varias opcións, cunha que consideran preferente. Considerábamos que o mellor edificio que mellor se adaptaba era o Cole de Armenteira, como sabedes é un edificio grande e que ten apenas 30 e pouquiños, 34 nenos, co cual, claro, nos dicíamos, pois os baños xa están adaptados porque na planta baixa hai baños pequeniños, etcétera, para nenos, pero claro, xa non depende de nós. A última palabra vai na ter a Xunta e no caso de que ningunha das propostas que ofrece o Concello cumpra os requisitos, as familias terían que matricular os nenos e nenas noutras escolas infantís. Nestes momentos ali hai 39 nenos. A alcaldesa recoñece as molestias que todo isto pode causar, pero salienta que a obra prevista transformará por completo o espazo e permitirá gañar 10 novas prazas. O prioritario vai a ser unha obra importante de eficiencia enerxética. Esa escola ten un problema moi importante, no verán fai moitísimo calor, logo no inverno costa moitísimo mantela quente, entón, se lle vai a cambiar desde ventanas, envolvente, todo o importante para mellorar en aforro enerxético. Logo tamén se van a tirar tabiques e vai a permitir, para reorganizar os espacios, co cual vai a permitir que haya unha aula nova, co cual vai a redundar en ampliar a capacidade de alumnado. O proxecto poderá executarse grazas a unha subvención da Deputación de Pontevedra que asumirá o 80% dos 400.000 euros que custará a actuación. O restante correrá a cargo do Concello. A obra está aínda pendente de licitación.